Resulta obxectivamente evidente que non cabe realizar no Parlamento galego a investigación que pretende o BNG e, en consecuencia, temos que preguntarnos cal é o auténtico fin que persegue esta iniciativa. E basta unha simple lectura da mesma para chegar á resposta citada. Pois manipular, como sempre, non? Como sempre, o BNG solicita a constitución dunha comisión de investigación cuxas conclusións, por suposto, xa están perfectamente redactadas, só basta con ler a súa proposta, incluindo, por certo, aos supostos responsables de inventados delitos e irregularidades que ninguén está a investigar ou a perseguir. Pero compre sinalar que para establecer esa sentencia que queren dictar antes de que teña lugar calquera xuizo, o BNG necesitou construir un relato absolutamente parcial, plagado de omisións e falsedades. O Partido Popular falou claro, aínda que lle dé as voltas e reviravoltas características do discurso do señor Pazos. O Partido Popular veta a creación dunha comisión de investigación sobre a AP9 por unha razón moi clara, para protexer os responsáveis do maior ataque a Galiza neste século, da maior estafa contra Galiza neste século, para protexer o señor Aznar, o señor Arias Salgado, o señor Álvarez Cascos, o señor Feixóo, o señor Bárcenas, responsáveis ou colaboradores do trato de favor a Audasa. Presente 72, afirmativamente 34, en contra 38, polo tanto, queda rexeitada a solicitude desta comisión.